outro capítulo. Utilicei algúns dos cartiños que tiña para comprar uns xoguetes para a pequena porque senón a pobre estaba seguido aburrida. Pero quizás debería, non. Mas ti a upa e deita a pequena. Acostar a Ana. A ver, acosta a Ana. É que senón a pobre rapaza sempre estaba coa diversión baixa. Ti tes fame, vale. Deita a nena, por favor. E despois come uns bons oviños cocidos, fonte de proteínas. E que a nena, mima, ten sono, ten fame. Dios mío, que desastre. É que a verdad, os bebés, aparte como que me parece que se glitchean bastante, sabes? E entón, pois tamén é un pouco coñazo cuidar deles, debo decir. Pero bueno. Fai-me gracia que é de noite, pero hai moita luz por fora, pero bueno. Pois se ora é sábado é cando empeza ás 6 da mañán. Ás 6 da mañán cambiamos de ano. Dentro de pouco tamén vai ser o cumpleanos da nena. Así, a ver, mira, cambio o pañal. Cambiar pañal. Bueno, que lle dei de comer, o pañal, que a bañe, que lle dei de comer. Bañar a Ana. Más opciones, cuidado de bebés. Teño que dar o biberón. Bueno. Imos ir facer unha visita ao castelo. Decidín que íamos vender o peixe ao castelo e a ver se así podemos ganar cartos para pero queres facer o favor de bañar a nena? Ves, que de verdad baña a túa filla, bañar a Ana, gracias. Bueno, dai de comer tamén, pero despois baña. Que estaba dicindo? Seguimos vender o peixe para conseguir máis cartos máis rápido e así a ver si despois tamén podemos comprar unha mesa para vender e tamén vender na casa. E ainda que vayamos ao mercado igualmente a comprar algunha cousa e a socializar, pois bueno, creo que é máis cómodo que podamos vender na casa. A mellor está facer o noso propio puesto. De cando está embarazada. Non pon. Espera aquí. Xa vai estar dentro de pouco do segundo trimestre. Vale, pois bañas a meniña e pola na cama, non? Si. Vale, por favor, pon a túa filla na cama. E despois come uns yogures, Dios mío. Uns ovos. 1302. Cambiamos de ano. A ver, a niña, por favor, durme, Cuidado de bebés, no. Durme. Intentar dormirse. Vale, ela vai ir a facer pipís. Pis, e despois vai ir fora allí. Mentres el dorme porque vai lle dar un algo a este home.
E unha vez que estemos todos correctos, pois iremos a vender o peixe ao castelo todos xuntos. E mañán é o cumpleanos de Ana. Mañán vaise convertir... mira! Sopa de... non, ración individual non. Por favor, ten que ser cousas que poden ser seed porridge. Vale, ración familiar, veña. Vaise convertir nun infante, o sea, rollo 2 aniños ou así. E temos que facer outra tirada. Ai, por favor. Que medo, espero que non morra. Xa me puxen triste cando morreu a pobre Aurora. Hai que coller os ovos. Recoger huevos. Imos ir desplazarnos ao castillo. Bueno, espera, primeiro temos que... Bueno, xa estamos ao día seguinte, ao final non podemos ir o sábado ao castillo porque todo o mundo tiña as necesidades fatal. Entón imos ir hoxe domingo. De feito, xa nos imos levantar agora ás 5 da mañán, sí, pero hai que espabilar que os cartos non veñen solos. Primeiro, chamar as gallinas a comer. Como está a pequena? Ben, vale. E despois... no. Vale, pois veña. Vaslle cambiar o pañal a túa filla. Opciones, cuidado de bebés. Cambiar pañal. Darlle un baño. E despois van ir para o castillo. Bueno, pois aquí chegamos ao castillo. Bueno, vale, aquí non se me guardou a familia ben vestida que eu tiña, pero así para que vexades un poquinho. Este non o construín eu. Construeu unha persona da galería e eu descarguei, pero a verdad está chulísimo, debo dicir. E nada, a verdad genial. E pois imos falar aquí con esta persona e imos vender aquí, pois temos a carne. Primeiro a lebre, o xabarín, os coellos, o polo, este non pode, vale. Moi ben. Vendelle tamén o fertilizante que tiña. Que ao final conseguimos, mira, 457 euros. Bien! Topísimo, visitamos o castillo. Bueno, xa fixemos o día. Pois xa chegamos de volta a casa e ao final vendín tamén, que non me dera conta que tiña Ada, un par de ovos aquí, entón pois nada, xa temos 489 euracos. O sea, lo flipamos. Somos ricos. Somos ricos. E agora que vai a descansar, que foi unha mañá bastante larga, que o castelo está así un pouco lonxe. A nena ten famiña? Sí, pois mira, sei que non hai biberóns, pero que lle dé o biberón. Más opciones, cuidado de bebés. E despois que a poña a dormir un pouquiño. Eso. Que despois choras. Ostras, temos que facer o cumpleanos de Ana, que se me olvidaba. Bueno, pois temos aquí a tirada. Primeiro vou facer a tirada, despois, si eso... non, estos son os días. Despois, si eso, cambio a toddler, que sería así, bueno, pois eso, 1, 2 anos. Hasta 3 ou así.
Pois ten que ser, o sea, se quita un 4, un 8 ou un 12, morre. A ver. Eu non lle dei. Vale. Vale. Bien, 19. Perfecto. Vale, pois entón a nosa pequeniña Ana, vai se convertir nun pequeno, pero un pouco máis grande bebé. A ver. A ver. Vale, deixa, vai ao baño. Bien. Oh, adorable. A estos infantes les encanta relacionarse, mejoran su habilidad de comunicación más rápido y no temen a los desconocidos. También pueden compartir el amor con otros Sims. Qué bonita Ana. A ver, pois imoslle facer o seu cambio de look, porque isto non é moi medieval. Bueno, ten cabalos. Pero mellor cambiar. Aquí estamos de volta e aquí está Ana comendo co seu vestidiño blanco e o pano na cabeza como a súa mamá. Ui, que lle pasa aquí a isto? Vale. Aí está. Vale, pois despois que veña aquí xogar un pouco. Temos que comprar temos que comprar para que ela aprenda a facer pis e caca. A ver. Hai un que veu co novo pack que me parece genial. A ver onde está. Debe ser aquí. É que esta vacinilla, bueno, orinal, pero vacinilla, pareceme que é fantástica. É moi apropiada. E onde podemos poñer? Aquí. Sí, pois mira, así. Perfecto. Temos que comprar unha cama para... Sí, mira, de feito, vou cambiar, xa que estamos, esta cama. Pero inventario, porque non podemos ter todo ese dinero. Vale, collo esta para aquí. Ai, non, que fea. Esta. Bueno, así. Que de un mod así medieval que me parece que está moi guai, pero non vou ter pasta para a cama deles. Sí, sí. Mira que guai. Sí. Ui, espera. Vale, pois non vou poñer... Bueno, así. E a cama dela... aquí. Así. E bueno, e a cuna queda aí igual porque como vai nacer outro bebé, pois xa queda así. Isto queda aquí porque a mellor a ela pode gustarlle facer eso. Hai que buscar así actividades. Bueno, mira, vou vender a cama para que non estea aquí. Tiña 384, non? Vale. E agora facemos o truco
Money 384. E aquí paz e despois gloria. Pode cosechar isto. Sí, vale. Cosechar todo que poida cosechar. Porque é outono. Entón, que se poida colleitar, faise. Solo eso. Genial. Oye, pois son as 6 da mañá e ainda non dou a luz. Menos mal que o parto era inminente. Bueno, esta veces pon así unhas cousas, pero... En fin. Vale, entón, se nace un neno, voulle poñer un nombre que empece pola letra B, porque así sabemos que é a seguinte xeración, non? Estos chámanse todos pola letra A, e os seguintes serán, o sea, o seguinte que empezará pola letra B serán de letra B, e C e tal, e así. Un método super innovador, pero bueno, cada un fai o que pode. E despois limpa isto. A verdade é que esta cuna así con mimbre aí está moi guai. ¡Ah! Se ha puesto de parto. Vale. Pois ven aquí, dar a luz, e ti desperta, que tu mío está de parto. A ver, será neno, nena. Un neno! Vale, a ver que nombre lle poño. Breo. Bien! Pequechiño! Pequechiño? Ala, veña, pois agora a dormir, mamá. Que boa falta che fai. Bueno, ano 1302, herdeiro nacido. Ostras! Espera. Hai que tirar. Vale. Para as nais que nacen... As nais que nacen, as nais que dan a luz é un 1. A ver se sobrevive. Vale. Bien. E os bebés? Un 5, 7... Un 5, 7, 10, 15, 20. Vale, veña. Bien, sí, ¿no? Un 5, 7, 10, 15, 20. Vale. Bien. Bien, pues ambos sobreviven. Perfecto, genial, estupendo. A pouco máis así se me olvida. A verdad. Vai ti aquí limpa... Ui, non se pode limpar. Bueno, pues comentón. E Ana, pues... Bueno, que como. E agora a mimir. Bueno, pois é o día seguinte, son as 6:22 da mañá, están empezando todos a despertarse, o bebé xa despertou, o pequeno bebé xa despertou a mamá para que lle dere de comer e lle cambiar o pañal. E agora Ana vai vir aquí a falar coas galiñas e co pitiño. Bueno, que é unha pita. Tamén, pero bueno. A gallina marrón é un pouco mala. Hoxe é o cumple de... será a tardiña, máis ben, o cumple de Breo. E veremos si se convirte en un bebé feliz. Ou se polo contrario, lle dicimos chao, chao. Vale, pois mira, que vaya, xa que se levantou, pois que vaya a cazar, veña. Xa sei que dixen que podía descansar, pero a cazar. E mañá cambiamos de ano, 1303. Mima, o tempo boa. Como na vida real.
despois de comer, desta vez sí que imos ir ao castelo porque necesitamos money. Fanos falta os cartiños. Bueno, pois mentres o noso marido volve a casa, nós imos aquí atender a granxa. A min recoger huevos e crecer. Cautelosos. Este tipo de bebés aprecian lo familiar y tardan en adaptarse a las experiencias, ubicaciones y caras nuevas. Vale, pois vai facer pis. E imos tirar o dado de breo. Vale, pois para infant, que é o que lle toca a él, son 12, 16, 18 ou 20. Vale. Bien! 12, 16, 18 ou 20. Bien! Vale, estupendo. Pois temos o noso bebé que sobrevive e teño que comprar unha cuna, porque claro, me han embargado esta cuna. Bueno, en fin, teño que encontrar algo para eso porque non pode ser. E para o seguinte capítulo, pois, xa teremos ao noso pequeñajo co seu novo look, porque voulle cambiar a roupa para que sea máis medieval. E ver se encontro máis opcións, porque a verdad, por ahora, o que encontrei non foi aí moita cousa para ter diferentes colores. Isto, por exemplo, esta familia é familia que ten color marrón, colores marróns, beis e blancos, así. Os que fixen novos que puxen na vila era de color azul. Os reis, bueno, os que van a vivir no castillo van ter o color rojo, ¿no? Pero bueno. Nada, pois deixamos aquí este capítulo. Vémonos no seguinte. Espero que vos botarles unhas risas. Nada máis. Chao!